Levamos case 35 anos sendo a túa televisión. Nese tempo, fomos medrando e transformándonos. Hoxe queremos que coñezas mellor a galega, botando un ollo detrás da pantalla. Imos amosar o que non ves para que descubras como éramos e como somos. A información máis próxima e os programas de entretemento feitos aquí. A galega, dende dentro, para mostrarcha como nunca antes a viras. O seguro de que lle vai dar ao consorcio. E o cheiro houbo moi grande. Eu creo que é un informativo moi de autoidentificación, porque te sintes e te ves, non? O lobo está andando por medio das casas seguido. Creemos o... Sabemos algo xa do vídeo do seguimento do Banco de Alimentos? Vou chamar a Elvira, porque isto ainda non está. Sí, é que ainda non me dera completado, pero ahora xa está, xa che poño a lista ahora mismo. E sempre levo co propósito de mañá non me vai pasar, porque mañá vou estar máis pragmática e máis espabilada e tal, pero mañá entro nas de sempre e volvo levar mal. E levan mal comigo tamén, porque a Delvira non está. O que facemos, o que fai cada quen, o sea, eso é algo que ven dado, o sea, porque previamente os xefes de sección, os editores e os directores do TX se reuniron para decidir que é o que vai na escaleta e fan a distribución de a quen lle vai corresponder facelo. Elvira Varela fai a noticia de situación bancos de alimentos de cara a Nadal. Queremos ver se xa están as súas reservas ao completo, se precisan todavía máis alimentos de algún tipo, etc. Vale? Cando nos empezamos, pues era un medio novo e empezou cos medios novos do seu tempo. Cambiamos cos tempos e non quedou outra, non? Venga, que nos esperan, depois xa completa a ficha. E usamos os recursos que temos hoxe, claro. Agora con internet, malo será que non chegues a documentarte do que foi. Hoxe, para ir a algún lado, pois non preguntas, eu son moito de preguntar. E tú decías, dereita, dicía, non carallo, esquerda. Non, e era por aquí ou tal, non, pero bueno, o Google Maps está aí e lévate a calquera sitio. Día 10 e DR14, non me enlaza, así que espera que vou poñer no Maps. Sabes que a día 10? Pues entón que non lo diga. Por autopista é como se non foras tanto sobre o terreo. Antes ibas por máis sitios, claro, chegas antes e volves antes e está moi ben, non é tan penoso, non? Pero sí, eu sinto que é como se non pisara tanto terreno. No que cambiou moito tamén, vas a un suceso ou algunha cousa e moita xente xa está enterada, pero non do que pasou ali, sino xa é ao revés, xa por outros medios, ou polas redes, ou por tal. A veces é unha pesadez, porque hai que meter, eu digo, veña xa, que se nos vai, ou sea, cando vas a alguna cosa sobre todo que está pasando, digo, non podo, porque teño que meter os códigos, e intentas aí vendo como un pobre cámara e el tamén, non? Eu, por exemplo, son moi partidaria dos micros inalámbricos, non? Que, pois, non tes que ir co cable, permite máis mobilidade, acercarte máis ás cousas e tal. Xa está, agora xa non se cerella. E tanto cable polo medio, non? E eu eso agradezo moito. Con tal de que
Bueno, eu sin un papeliño sempre fai falta. Desde que a veces ven para facer axuste de blancos outra vez, entón iso ainda me queda. O papel blanco sempre a man e para tomar algún apunte sempre ben. Eu ainda teño a inercia de, sin 2 folios doblados no bolso, non sai. De que lado me quedo, dereita ou esquerda? Igual? No queda dereita. E mira, para mí, como soy menos e logo se vai un cachiño. Si teño un tempo mentras o cámara acaba de gravar e facer imaxes, pois a veces no móvil vou apurando xa parte do proceso. Si xa o tes escrito, logo con envialo xa faz copia e pega. E o papel non faz copia e pega. A complicidade é importante para traballar e non só para traballar, sino para estar a gusto traballando. Dentro de 300 Di que sí. Bueno, que parece que... Iba concentrado. Na parte dos ofes ou de gravar as locucións sí que cambiou, porque antes era gravar fora e logo vir a completar a edición en cabina. Fotografía, actualmente con carácter bianual. E iso acabouse. O sea, ahora temos que apañarnos. Entón, temos ese pseudolocutorio. Quincenalmente distribúen lotes de produtos básicos, así que en algúns casos xa están a recibir eses pedidos de Nadal. O gran cambio para nós foi, digamos, de facer o proceso completo e ir co montador a acabar a edición a cabinas. E agora, eso, temos que facelo nós, somos os montadores. E esta é a nosa cabina de edición. Todo pasa aquí. Para clasificar, que estamos coa clasificación. A campaña de recollida de Nadal dos bancos de alimentos de Galicia foi un éxito, pero nalgúns precisan algunhas cousas máis para completar os pedidos. No Banco de Santiago, por exemplo, faltanlles os produtos típicos cos que completan os pedidos desta época do ano. Dentro ben. Nos bancos de alimentos de Galicia son días de apuro. Preparan os pedidos de repartición habitual e dispoñen de mercadoría abonda grazas á campaña especial de recollida que fixeron hai unhas semanas. As pezas son un pouco máis longas e podes deixar falar. Entón é o espacio no que a xente se oe. Galicia Directo. Yo tengo un primo en Vigo, de las Rías Baixas. ¿Por qué se llama Galicia Directo? Porque en Galicia... Es Galicia Directo. Y directo. Porque se hace en directo. ¿Qué hora sería ahora mismo? ¿Qué hora sería ahora mismo? ¿Qué sería en mi programa o en el tuyo? Galicia Directo, Galicia Noticias, ten unha serie de características que son o vestuario que leva Roberto, que é a bata de todas as señoras de Galicia. Esto es típico? Esto é por si entra un jabalí no millo, para calquera cousa. Esto é a bata oficial. A gráfica, o sea, el entorno gráfico, porque non lo cambiamos para que a xente, en canto vesa o recoñeza. Hombre, Las Robles é un programa transversor e golfo. Sempre é un placer ver a Miguel de Lira facendo un sketch. O sketch é moi sincero. E agora o vamos a poñer máis difícil. Tes que acabar, que rematar nesta posición facendo unha volta de publicidade. Para darlle unha forma mellor, e que sea máis vistoso e que dramáticamente transmita o que queremos que transmita, pero non só polo texto, sino por las imaxes e polo son, o complicamos. Non podes ir hasta que el pique. Neste, no que tens que estar co... Neste, vamos a ir. Miguel ten que facer exactamente, aquí non pode improvisar, ten que ir á marca. Hai que decirlle a Miguel que ten que achegarse máis, ten que achegarse hasta aí. Porque senón, a cámara que está detrás del vai saber. Tens que dar a volta pegado a... No, a ver... 8. No nos da tiempo, es que así non me vale. Entón, bueno, espero que todo salga ben. 3, 2... Si, aí... no las tenía todas conmigo. ¡Vámonos! Poquito, con paciencia.
Que entre, Miguel, baja los micros. Cada un dentro está tenso, non se pode perder en ningún momento a tensión porque isto é directo, como perdas unha cousa, xa pasou, non podes recuperala. Hoxe 2x1 en guacamole. Guacamole? Eso é que se lles majaron os aguacates no camión. Non hai tanta improvisación como a xente pensa. Quita o público, vamos quedarnos. Sí, porque esta xente moita. Veña. Moitas gracias a todos. Gracias. Chao. Venga. Hai cousas que sí, por exemplo, outro día cando Roberto mandou o público para fora. Chao. Eso nós non o sabíamos. Entón, eso sí que é improvisación. Vai marchar o equipo. Chao. Oye, hasta siempre, no te La próxima. Hai cousas que non podes ensayar porque o público non está ou porque non se pode desvelar a sorpresa. A mí tamén me pilla un pouco a traspiés. Hoxe vamos xogar a un duelo e o que perda pasaralle esto. Non se lle ocurra a Roberto. Ahora xa está rodado, son 181 programas que levamos. Cato leva desde la roda? Centos. Eso que é? A Galloso sempre lle fan putadas, non sei por qué, pero... Non pode ser peligroso que nos meta un viaxe que nos arranca un empaste. Porque eu non, pero Galloso debe ter empastes a tope. Mismo os que nos deixaron a cisterna decían que estábamos tolos, porque as persoas non había medida, non se podía graduar, non tiñamos a seguridade absoluta de que non mollase o público. Pero que asco! Hai cousas que se asentaron a partir de unha improvisación. A primeira vez que os gorrillas deron a volta en moto, que a mí Roberto díxome, vamos a dar unha volta. Buah, empezou a dar voltas e voltas e voltas, casi levan un cámara. E a raíz deso, todas as entradas dos gorrillas eran coa canción de Camela e a dar a volta ao ruedo. Son retos, e si traballas en Land Rover, tens que estar preparado para esos retos. Vente para aquí, Miguel, vente. Ven. Paco, qué mala suerte. Ven, vete picando. Espera, Jesús, espera, aguanta. Pica más, espera, Jesús. Pica más, entra ya, Jesús. Eu sei que se lle veían os pés. Más por fuera, que te veo los pies. Ahí estás bien ya. Porque nos precipitamos no momento de entrar. Pero bueno, es que é difícil, é directo. Ahí va. 8. ¡Vamos! Dentro. Hasta ahí. Sin canto arriba, aguanta público. Deixamos o público tal como está. Temos unha pequena sorpresa para os recanteiros. Que hoxe, a dirección do programa tomou unha decisión de facer unha eliminación sorpresa esta noite. Normalmente está todo pautado, está todo ensaiado, pero isto non, isto é a traición, toda a traición. Recanteiros, un foco de luz se va a estar movendo, nun momento determinado parará sobre un de vos, sobre ese que se pare e canta, 30 segundos. Vámoslo ir avisando, de acordo? Fallar, pode fallar calquera cousa, pode fallar todo. Bueno, estamos preparados xa. Vos estáis listos, xurado? Entonces vamos a ver como sae. Comezado pola mañán, chegamos ao equipo de iluminación.
temos moi pouco tempo para preparar cousas novas, sempre andamos nos a cena. Que isto é o que teño que ensayar ahora pola mañá. Entonces teño que, se me dá tempo a rematar os ensaios da mañá, seguimos co da tarde, senón a ver como saímos. O de arriba, vermello, os de todo o perímetro do escenario. Vale. E hai unha parte que pode ser planificar e outra que non. Que ahora teño que ter nosos intervalos, porque o móvil vai a quedar só na cara. E se non está na marca, vaise de luz. Temos uns compañeros de figuración e fixeronnos o favor de facer de doble de luces para os recanteiros. Temos un aparato para estes 4 e outro aparato para estes 4. Lo único, estamos bien centrados, un poquinho máis o centro este, eso é, perfecto, gracias. A mí me gusta telo todo controladísimo, todo controladísimo, todo. Que se crucen, que volvan, e depois queda un solo, paramos todo, vale? Vale. E ese é o que ten que cantar, vale? O programa regular foi punteiro no tratamento do folclore. Tratou a pandereteiras, tratou a artistas galegos, igual que grandes artistas que viñan de fora. No principio da TVG había unhas formas de iluminar. Entonces ves aquelo e dices tú, é un pouco naif, é un pouco precario. Na noite espero, pola noite agardo. Eu recordo unha gala na Quintana, na Praza da Quintana, que o equipo foi un traballo, pero hercúleo. De repente sale Lisa Stanfield e ali eu decidí apagar todo, deixar un láser e 8 cañóns con ela. Pero claro, en San Marcos estaban vendo que era en directo, creían que eso nos había estropeado outra vez todo. Al final algún escoito por aí, é o Alberto que está facendo esas cousas súas e tal. E foi unha das cousas que máis les gustou a xente nova, ese apagón. As artistas de aquí eu quería que tamén luciran como lucían outras artistas como de outros xéneros musicais. O directo ten algo que non ten o programa grabado. Que este programa é vivo, o sea, pasan cousas. Coño o plato leva, por favor, si eres tan amable. Mira, te descarrito así todo. Así me... Bien, Dioni. Moi ben. Ángeles non come. Ángeles que? Que pasa? Non comparto. Dioni. Dá unha sensación especial no espectador e a nos tamén. É como se estuviéramos máis vivos. Bueno, íbamos á eliminatoria da morte. Veña, vamos a ver sobre quen recaen os primeros 30 segundos. Veña. Debidos o cambio. foco de luz. Lorena, os teus 30 segundos. Carmen de España. Campanilla, búsqueda. Dúas voltas, 8 xa. 8, Belusa. Belusa, 30 segundos. Eu non sei de onde vem. Búsqueda. No. 4. Maite, 30 segundos, final. Ui.
O programa non para, hai que intentar salvar esa incidencia que sexa como poidamos e seguir. 3. Ruth. Aí vai. 30 segundos, Ruth Kundins. Vale, imos a xenérico, Paco, imos subir todo. Veña, deces. Ata aquí. Pois, cando queirades, por favor. Vinde para aquí, Vinde si por sodes tan aquí. amables. Sempre tes que ter aí algo, como salirá hoxe, que tal, que cual, e al final sempre, pois, agradecer aos compañeiros que te arropan, que vamos, isto é un traballo en equipo. Moi ben, chicos, felicidades. Todo moi ben.